Imos ca información deportiva, xornada de derrotas na preferente. O Puebla non puido co Miño. O Cidade de Ribeira perdeu a súa condición de invicto como local ante o Santirso e o Dumbría sucumbiu no campo do Betanzos. A 11ª xornada non deixou bons resultados na preferente para os intereses dos equipos da comarca. As derrotas imperaron nos encontros de Puebla, Dumbría e Cidade de Ribeira, que se achega aos postos de perigo novamente. O Dumbría rematou a fin de semana no 9º lugar da táboa ao ver freada a súa xeira de 2 vitorias seguidas. Os da Costa da Morte tiñan unha saída complicada ao visitar o García Hermanos e o Betanzos fíxose forte na casa. A primeira metade estivo equilibrada e ningún conxunto puido adiantarse no marcador, polo que se consumiron os primeiros 45 minutos co 0-0 inicial. E na segunda metade chegaron os goles. O Betanzos abriu a lata no 57 e 10 minutos despois ampliou a súa renda co 2-0. O Dumbría intentou acurtar diferenzas na procura do empate, pero sen éxito. Primeira derrota en 3 xornadas dos dumbrieses, que se manteñen con 15 puntos. O Puebla non levanta cabeza e ven de sumar a súa terceira derrota consecutiva. Os de Chofri non dan coa tecla e nesta ocasión caeron ante un rival directo, o Miño. O Municipal de Cañamonde acolleu o duelo no que os pobrenses foron dominados polos locais. Nos primeiros compases do duelo a loita estaba igualada, pero conforme avanzaban os minutos, o Miño tomou as rendas e a media hora de xogo púxose por diante. E xusto antes do descanso, no 43, o 2-0 xa lucía no marcador. Os locais tiñan todo controlado e o Puebla non puido facer nada para reducir a renda. Nova derrota dos pobrenses, que pasan a ser 11º ao contar con 13 puntos. E o Cidade de Ribeira caeu ante un dos mellores equipos do grupo 1 da preferente, o Santirso. Ademais de perder a súa condición de invicto como local no anexo da Fieiteira. Os rivais amosaron porque son os terceiros clasificados e adiantáronse no minuto 31, 0-1 co que se consumiron os primeiros 45 minutos. Os branquiazuis saíron entoados e aos 6 minutos da continuación do xogo, Marcelo Torres firmou a igualada, pero 10 minutos despois o Santirso volveu a poñerse por diante. Sen embargo, no 65 os visitantes quedáronse cun home menos pola expulsión por dobre amarela de Pájaro, pero a Cidade de Ribeira non soubo aproveitar a súa superioridade numérica e caeu por primeira vez na casa. Os ribeirenses son 12º e só contan con 3 puntos de marxe co descenso.